Sí, parece que son os últimos, estarán ansiosos por sair. Relaxadevos, porque agora choverán gatos. Que van a chover gatos? Non te preocupes, serán gatos imaginarios, porque as nenas e nenos de cuarto de primaria fixeron unha adaptación teatral de O día que choveron gatos. Estou impaciente por velos. Un forte aplauso. Benvidos e benvidas ao Pai Telediario, o canal informativo que vos mantén ao tanto de todo o que acontece neste pequeno e fermoso pobo, Ponte da Vila. Comezamos co tema máis preocupante que nos ten a todos atorados, a gaturreixa, a enfermedade dos gatos que xa está comezando a afectar a veciños e veciñas. Pois haberá que facer máis baños públicos, Manolo, por puntos nas casas do pobo, por puntos síntomas que se contagian e a diarrea explosiva. Hoxe temos a sorte de contar coa presencia no noso estudio do gran Ovidio Lema, presidente do PAI, Plataforma Antianimalista Internacional para acabar cos gatos da rúa, e aspirante a alcaldía do pobo. Imos proceder unha pequena entrevista para coñecer o seu punto de vista sobre o tema e nos pode aportar algunha solución como home sabio que sabemos todos que... Bo día, don Ovidio, benvido ao Pai Telediario. Bo día. Gustaríanos coñecer como está vostede vivindo esta situación que nos ten a todos tan preocupadas. Ten medo de contagiarse? Por suposto, estamos ante un perigo mortal. Os gatos son unha ameaza e atentan contra a saúde de todos os veciños e veciñas. Que recomenda vostede? É importante que todo o mundo se manteña o maior tempo posible dentro dos seus fogares para minimizar o contacto con estes animais ata que a situación está controlada. Por suposto, non acercarnos a eles e non darlles alimentos baixo ningún concepto. E para unha maior seguridade recomendamos a toma das paipílulas, unhas pastillas que acabamos de lanzar ao mercado para unha barreira de protección no corpo ante a gaturreixa. Imos dar paso a uns anuncios publicitarios. Volvemos enseguida. Vota polo PAI, Plataforma Antianimalista Internacional. Unha cidade libre de animais. Se votas polo PAI recibirás gratuitamente unha caixa de paipiro. A mellor pastilla para a vosa seguridade contra a gaturreixe. Benvidos de novo. Interrompemos a emisión porque nos informan dende a praza que parece que está haber unha revolución da veciñanza. Arriba os gatos! Abaixo o PAI! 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 Arriba os gatos! Allí está o noso compañeiro Ramón para informarnos. Bo día, Ramón! Bo día, compañeiros. En directo dende a Praza Concello. Informamos da manifestación que moitos veciños e veciñas do pobo están levando a cabo. Arriba os gatos! Abaixo o PAI! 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 Temos con nosa Catarina, unha nena que só leva uns meses vivindo no pobo. Catarina, contanos, cal é o motivo desta protesta? Bo día! O motivo da manifestación é reclamar o dereito dos gatos, uns animaliños inocentes que están sendo víctimas dunha estrategia
Estrategia, negocio, explícanos, por favor. Pois verá, este señor quere facerse coa alcaldía do pobo a calquera prezo. Coa intención desa enfermidade, consigue amedrentar a poboación e así gañar votos para ser novo alcalde. Todo está amañado. Vaya, esta información é moi comprometedora. Estás segura do que acabas de relatar? Moi segura, o comando G é un grupo de vecinas e vecinos que levamos investigando de ser. Sabemos sen ninguna dúbida. Non podemos permitir o maltrato animal que están sofrendo os gatos por culpa dun home que só busca poder. Cortamos emisión. Infórmame que o plató telediario está sendo invadido por perros de gato. Eva Mejuto, os gatos de Ponte da Vila, en representación de todos os gatos do mundo, queremos darte as grazas. Grazas por crear sensibilidade e amor cara a nós. Os nenos e nenas de 4 do CEIP Carlos Casares dixéronnos que aprenderan moito coa lectura do teu libro. Que tristemente hai persoas como Ovidio Lema que son capaces de todo pola súa afán de ser ricos e poderosos. A unión de moita xente pequena pode conseguir facer xustiza. E sobre todo, contáronos que grazas ao teu libro hai persoas que se preocupan polo noso benestar e que eles e elas tamén queren formar